Sobre o tema dos rastreadores, creo que varias veces, onte o propio conselleiro, eu dende esta tribuna, temos distintas categorías e distintos estadios en rastreadores. Rastreador é un médico de familia cando descubre que hai unha persona, un rapaz ou un maior, un rapaz no caso de pediatría, que pode ter algunha sintomatoloxía, pide unha PCR e confirma. Automáticamente se mete na historia clínica. Rastreador no ámbito hospitalario son os servizos de medicina preventiva, todos eles. Rastreadores para personas, para brochos anónimos ou para brotes localizados son as xefaturas territoriais de todas as áreas sanitarias e as delegacións territoriais. Rastreadores son o centro telefónico que atende a todas as persoas que chaman con dudas ou con sintomatoloxías que automáticamente os sigue posteriormente os que están hospitalizados, os que están domiciliados nas casas. Pero creo que o dato máis importante son os datos epidemiolóxicos de Galicia.